agora, parece que foi Dios. Hola. Hola, Eva. Hola, Eva! Hombre, que alegría. Parabéns! Que tal? Grazas, moitas grazas. Parabéns, moitísimas felicidades. Estábamos lo vendo agora, terceira clasificada, que é unha pasada. Terceira, estou moi contenta. Non esperabas, claro, digo, non esperabas, que se che din hai 2 ou 3 meses. Para nada esperaba. De todos modos, calquera dos meus compañeiros merecían estar nesa posición ou moito máis arriba, a verdade. Bueno, e se falamos de que hai 2 ou 3 meses, ela non esperaba estar agora mesmo no posto no que quedou na Operación Triunfo, como a nós, con todos estes procesos que pasamos. Eva, que aprendiches desta experiencia? Que te levas? Pois, ademais de levarme aos meus compañeiros, levome a esa montaña rusas de emocións, probablemente ese aprendizaje emocional que foi increíble. É probablemente a mellor experiencia da miña vida. Ademais do aprendizaje en canto musicalmente falando, en canto a que eu nunca tive nada relacionado con estudios musicais, entón estou moi contenta. Home, e aparte de estar propiamente no concurso, no talento en sí mesmo, pasar o confinamento tamén, me imagino que o contacto ca familia reduciuse por forza, por un motivo ou polo outro. Sí, probablemente foi a peor parte, a non ter contacto coa miña familia, porque a necesitaba moito en moitos momentos e foi moi difícil, pero agora o collo con máis ganas todavía. Que xa estás en Galicia, Eva? Xa estás aquí? Non, aínda non estou. Estou pasando uns días aquí porque entre que teño entrevistas e teño, pois, cousas que facer por aquí. Claro, xa estás en Madrid. E a quen votaches máis en falta? Madrid non, está en Barcelona, non? Estás en Barcelona ou en Madrid? Sí, estou en Barcelona, que a academia está en Barcelona. Vale. E a quen votaches máis en falta? Bueno, a ver, podría dicir moitas persoas porque en realidade votei de menos a moitísimas persoas, pero o meu pai, a miña perra e a miña nai, non sei, non podo dicir unha cousa só. A miña perra, probablemente. Oi, esperamos que os seus pais non estean aí escoitando. No, pero hai moita xente, eu tamén, cando estou fora da casa, voto de menos o can, pero o can... Tes can? Bueno, meus pais teño can e a miña irmá, pero... Outros non é teu, é de teus pais. Sí, pero igual me pasa como... É como símbolo familiar, sabes? A foto do grupo de WhatsApp é o can. Entonces, Como se chama o can? o can chámase... Ah, que si, Eva, ves, Eva, enténdeme. Chámase Lolo. Brino. Ai, Lolo. Sí, o teu tamén se chama Lolo, algo así? Ou, non sei, xa moita casualidade. Non, chamase Vega, pero eu a Manu Guixo, profesor da academia, chamaba Lolo. Pois a ti, Eva, eu creo que tamén te botou de menos moita xente. Algúnha desa xente que te botou de menos igual nos está escoitando agora mesmo. Hola, boas tardes. Boas tardes. Que tal? Como estás? Ai, Pois amo! aquí estou cuidando a Vega, a Eva. Quen é Eva? Pero, amo, que pasa aquí? É o teu avó, non? Sí. Canto tempo hai que non vos vedes, Eva? Pois, a ver, no confinamento, casa, en la que non puide ni tocar nada. Non vos pudestes ver nada, non? Prácticamente. Non, prácticamente nada, porque, claro, é moi perigoso. Foi de posto. Anda por aí teu avó, tíñamolo por aí. Non sei se nos foi. Sigue por aí. Como se chama? Non se foi, non, anda por aquí. Abel, chamas Abel. Sí. Abel, vai artista a rapaza, Bueno, quedelle moito camiño por andar aínda, pero desde logo conseguiu algo maravilloso que non o esperou nunca na vida. Eu creo que sí, que xa andivo moito camiño que é moi difícil de andar. Sí, E sobre sí, todo que vosa familia que a vistes moi feliz e disfrutando, non? Sí, disfrutou ela, disfrutamos nós, e queda moito camiño, como digo,
pero en tan pouco tempo anduvo moito xa, o sea que iso non hai quen yo vaya a quitar de encima. Pero mira, Abel, como nos acaba de dicir Eva que hai moito que non vos vedes, creo que igual é o momento de que vos vexades, non? Eu non teño moitas ganas de verla porque sempre andamos guerreando, pero bueno, como queiras. Eddie, por favor. Eu sou o máis crítico dela, así que... Pero bueno, a cara se lle Qué alegrou. guapo estás, Pois mira, de que haxe algunha crítica ou que haxe unha aperta que sea cara a cara. Aí o tes. Aí o tes, Abel. Hola, Eva. Pero Abel que está na casa de Bertín Osborne, o que? Debe estar falando, pero non os coitamos, me parece a min, Non poñas esa cara Non os así coitamos aí, a imaxe sigue sendo moi fermosa. Mira, a cara de Eva igualmente vendo o seu avó. Eu estou esperando, pero non sei se vostede... Bueno, como hai tempo que non se ven, Abel, que lle queres dicir aí a túa neta? Despois de que quedou terceira aí no concurso e que seguro que, bueno, ten outras moitas habilidades que ti coñecerás mellor que a ninguén. Que lle queres dicir a túa neta? Pois que estou moi orgulloso dela, que, bueno, non podo decirlle que é a miña neta preferida, porque xo que netos non teño máis. Já teño 3 netos máis, pero non... Pero con netas é rica. Entón, é a preferida que eu tirar. Bueno. Fermoso. E lle diría as cousas, pero caso non che vai a falar ningún. Bueno, pois moi prontiño poderedes aí reunirvos de novo. E nada, Eva, moitísimas gracias por contarnos un poquinho a túa experiencia. Moitísimos parabéns. E nada, Abel, xa queda nada para que volva a túa neta, aínda que ela botou máis de menos a cadela. Eu non digo nada, E así, tendrei que seguir facendo o de laranxa todos os días, é unha das cousas que me gusta. Pero non botei tanto de menos o de laranxa porque os compañeiros facían. Bueno, un biquiño moi grande para os dous. Grazas a vos. Un bico moi grande, moitísimas grazas. Gracias. Vale, gracias. Gracias, Eva, gracias, Abel. Que bonitos os Que reencontros celebren. aí cos avós. Rodrigo, é máis difícil facer un doble Skype que un trío. Pero non o sabedes ben,